Si? 5 minutos e saímos. Moi ben. But if you don't, then be your eyes, a hand to your darkness, so you won't be afraid. Pero ainda que non presenta gala, eu cobro igual, non? Claro, os cartos son para ti. Vale, pois veña, dalle. Non vexo nada. Son miope. Agora? Non. Así? A ver, un poquiño máis, un poquiño máis, case, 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 case. A ver, só tes que ler, eh? Pero teño que ver. Xa. A ver. No, pero pon cara de dramatismo. Ch, no, non dan Nuria Esper. A ver, busca aí. Busca aí, registros aí. Aí, témolo. Le. Ensaios en cámara, non? Como ensaios en cámara? No. Toma única. Como se fose con Kubrick ou con Pinzás. Estás de coña. Le. Eu non prometo nada, tío, eh. Que leas. Aí vai. Hola, son Carmen Chao e fun secuestrada polo verdadeiro pirata. Derradeiro, non verdadeiro, derradeiro, derradeiro. A joder, polo derradeiro pirata. Perdón. A gala que ia presentar eu queda anulada e no seu lugar teredes a honra e o prazer. Prazer en galego con R? Ou é placer? No. Con R, prazer. Non é placer. Non. Na miña zona non se di así, eh? Bueno, xa, pero este é un comunicado en normativo. Vale, prazer. A honra e o prazer de contar cun mestre de cerimonias de excepción. Síntome afortunada de ceder o meu lugar a alguén con tanta importancia e presenza internacional. Iso non o pon. Colleita propia. Ah, vale. En rigoroso directo, desde Galicia para o mundo, o derradeiro pirata. Un aplauso! Outro día tiven un soño. Paseaba cun can por un xardín sen árbores, nos arredores dunha cidade gris e chea de despropósitos. E uns nenos xogaban o baloncesto nunha pista de cemento. Arrebateillos o balón aos moi cabróns, pivotei sen medo a nada, e sorteando as fochancas fixen un mate na canasta. Ao despertar, souben que estaba a facer o correcto, que era o meu deber e a miña obriga, convertirme nunha das últimas voces que percorren esta rede de información, reclamando e fortalecendo o noso medio máis importante desde a invención da radio, o internet. Queridas, queridos, moi boas noites. Eu son o último pirata. E secuestrei esta gala, a gala do Carballo Interplay 2019. De nada. Esta gala secuestra por vos. Porque no fondo quero vos. Puiden ter secuestrado outras galas do audiovisual galego, como por exemplo a gala do Festival Curtocircuito de Compostela. No. Demasiado pseudo-intelectual cinematográfico. No, puiden secuestrar a gala de clausura do Festival de Cannes. Tampouco. Demasiada xente bébeda con ganas de pasalo ben. No, non me farían caso. Xa está. Puiden secuestrar a gala do OUF de Ourense. Fora de broma. Se estou aquí é porque aínda confío na maioría de vos. Quero vos, maldita sexa. E por iso decidín facervos este gran favor. Miro vos os ollos e vexo fortaleza, determinación, ganas de cambiar as cousas mentres aínda sexa posible. O internet é o voso medio. Non deixedes que os vendedores de doces vos coman a cabeza e vos esnaquicen a vosa liberdade e a vosa independencia. Disculpade, teño unha chamada. Pirata, estamos jodidos. Pillaron a nosa segunda localización, temos que marchar do Horro de Carnota. Se tedes posibles localizacións, enviádenolas. Joder, pisei merda. Bueno, isto trae boa sorte. Ímola necesitar. Escoita, colleron a Malú. Esa tipa xa sabes que non é de fiar. Esa tipa canta como un paxariño. Malú 80. Conócela, verdad? Pois se ela conoce a túa localización. Joder, tes que cambiar de ubicación xa. Internet libre, compañeiro. Mira que lle teño dito que nada de horros famosos e vanse. Mira que lle teño dito que nada de hórreos famosos e vanse meter o de Carnota. Ah, xa é a cuarta vez que os localizan no hórreo de Carnota, nos tellados da catedral, no faro de Fisterra e no dinoseto da Abel Caballero. Ah, que teima cos lugares emblemáticos, que vai ser o seguinte? O Pazo de Bayón, o Pazo de Meirás, o Castelo de Monterrey. Ah, enviar mensaxe. Agardar localización dentro do foso das Cidade da Cultura. A ver se así. Queridas, queridos, esta chamada é unha das moitas dos camaradas que están agochados por todo o noso país. Somos un exército. E por iso, hoxe, en gratitude a vos, vou desvelar a miña verdadeira identidade. Voulle mostrar ao mundo quen realmente son. Ah, véxovos mellor sen as gafas postas. Podes margardar, querido? Non se ve nada espido con elas. Simplemente son para captar wifi. Eu antes era un confiado. Un ignorante como a vos. Dáballe a aceptar a todo, compartía cookies, utilizaba o GPS do móvil. Ata que fun de excursión a Silicon Valley por un premio que me tocou nun Tigretón. Estando nas súas instalacións, sen querer, entrei por unha porta segreda e accedín a unha das súas segredas reunións. Oh my God! O que ali vin non o podedes imaginar. Nunha mesma mesa estaban sentados os donos das multinacionais máis potentes, os abogados dos bufetes máis importantes, cantantes de superventas, Georgie Dan entre eles, e o presidente da Marvel, os máis importantes pseudoperiodistas e colaboradores matinais. E atención, eran todos verdes. Iso fíxome despertar e abrir os ollos. Wake up! Antes de sair pola porta principal e montar no autobús, mexei no ordenador central facendo un xuramento de vida. Sairía expulsado de Matrix e tiña que facer algo. Primeiro, desaparecer do sistema. Borrei todas as miñas pegadas. Non estou en ningún lugar. Ni na facenda pública, ni nos arquivos parroquiais, ni na Seguridade Social, ni en ningún clube de nada. Despois, creei varios DNIs falsos que se corresponden con falsos perfis nas redes sociais, como por exemplo, a Paco gústanlles mountain bikes, os xogos de rol, as bonecas xaponesas. Foi a varias manifestacións antitaurinas e ten unha relación con Sandra Lestat, a vampira. Seguinte perfil. Paquito o Cañito del Valderrama. Le gustan los toros, la Virgen de los Dolores tiene y a Sánchez Dragó. Mantiene una relación íntima con la Peña de los Barriga Verde y además le gustan las batallas de la voz, Pablo Alborán y Carlos Herrera. E así ata 20. Queridas, queridos, eu estou hoxe aquí para quitarvos a venda dos ollos e mostrarvos a verdade. Tedes o inmenso puto placer de ser invitados polo mesmiño pirata a unirvos á nosa causa. De nada. E agora, deixovos cos primeiros premios da noite. Jalea, Jacta, Est. Hola, buenas noches. Voy a dar el premio a Mejor Actor. Y el premio a Mejor Actor es para Ramón Barea por Gente Hablando. Hay... Bueno, sí. Tú lo puedes decir. Gracias. Lógicamente no soy Ramón, él tampoco. Él es Yo tampoco, ¿eh? Ramón no ha podido venir, pero seguro que está muy agradecido y gracias por el reconocimiento. Seguro que os lo agradece y por nuestra parte desde Fluxer agradeceros que deis el premio a un actor de esta serie, que creemos que además pone en valor el trabajo de los actores y que representa, Ramón es un ejemplo del gran talento de actores que hay en la serie. No se ve nada desde aquí, Dios mío. No. Nada, que muchas gracias y que es un placer recibir un premio este año en el Festival de Carballo. El año pasado ya fuimos galardonados y nada, que gracias, gracias. Muchas gracias. Bueno, ahí está grabando. Siento muchísimo no estar allí. Estoy en Madrid, estoy en el Centro Dramático Nacional, estamos de ensayos y hoy, sábado por la mañana, he acabado el ensayo a las 3:30, a las 4 de la tarde. Me es imposible, no tengo el don de la ubicuidad. Tengo el corazoncito ahora mismo en el Carballo Interplay. Os estoy muy agradecido por el premio. Me hubiera gustado estar allí para decíroslo personalmente, pero incluso esta tarde estoy... Perdonad, esto suele ser lo típico de... Un momento. Ay. Sí. Sí. No, perdóname, es que me has pillado justo... te llamo luego, ¿vale? Te llamo luego, gracias. Bueno... Y ahora, como digo, tengo que estar trabajando toda esta tarde, preparando un poco el papel y, en fin, estudiando. Lo siento mucho. Muchas gracias, de verdad. Nos vemos. Gracias. Vale, voy a dar otro premio, ¿vale? Premio a Mejor Actriz. Es para Paula Jornet por Nosaltres y damos paso al vídeo porque ella tampoco ha podido venir. Hola Carballo Interplay, muchísimas gracias por este premio, me sabe fatal y estoy muy triste que no pueda estar aquí con todos vosotros, me encantaría estar en Galicia ahora mismo, estoy en Madrid y Barcelona trabajando y nada, os envío un vídeo para agradeceros el reconocimiento a mi trabajo, a la webserie, una webserie con fines educativos que habla sobre el acoso escolar, el bullying, y nada, quería pues agradecer a Roger y María por pensar en mí y por dejarme entrar en este viaje que está siendo el viaje de nosotros, que estoy súper agradecida y muy feliz de formar parte de esto y de ayudar pues al máximo de gente posible que nos está viendo. Un beso, gracias. Van a recoger el premio por ella. Ya están subiendo, ya las veis. Bueno, ya no somos Paula, ya la habéis visto. Yo soy María, la codirectora junto a Roger Grau, que tampoco ha podido venir, y ella es Aleida, ay, gracias, la coprotagonista de la serie. Y simplemente, ya que estamos aquí, dar las gracias al festival, gracias al jurado, por sobre todo coger proyectos pequeñitos que intentan tratar temas humanos, temas cercanos a la adolescencia, como es el acoso escolar, que hoy es muy presente. Y nada, que muchas gracias y felicidades al resto de participantes. Gracias. Hola, a min tócame dar o premio a mellor dirección e o premio a mellor dirección é para Roger Grau e María Medinilla por Nosaltres. Gracias. Gracias. Bueno, esto no me lo esperaba, por eso he hecho el discurso antes. Pues nada, lo mismo de antes, tanto Roger, que no ha podido venir, como yo, muchísimas gracias por este premio y me repito y me reitero que Nosaltres es un proyecto pequeñito que nace con fines de poder llegar a las escuelas, de llegar a los adolescentes con dramas y tramas reales y poder ayudar a que reflexionen, que evitar situaciones que por desgracia hoy en día suceden. Y bueno, reconocimiento a mejor dirección, la verdad que es un honor porque siempre hacemos todo con mucho amor, con el equipazo que también, muchas gracias a todo el equipo de Nosaltres, que más que un equipo es una familia, así que esperamos poder hacer más temporadas y seguir, bueno, pues haciendo cosas bonitas. Gracias. Bueno, a min tócame dar o premio ao mellor guión, imos dalo. O premio ao mellor guión é para Álvaro Carmona por Gente Hablando. Teño entendido que Álvaro non pode vir, non pode estar esta noite aquí, entón creo que temos un vídeo, se non me equivoco. Hola, Carballo Interplay, muchísimas gracias. Siento no poder estar ahí, pero hemos enviado a medio Fluxer para que arrope la serie, así que estáis en buenas manos. Muchas gracias por valorar el guión de Gente Hablando, porque básicamente era la pieza más importante de todo el proyecto y este premio significa que en cierta manera funciona. Yo como guionista tenía mucho miedo de que yo como director no estuviera a la altura de los guiones y los empeorara, y no sé si fue así. Desde luego los guiones, según vosotros, están bien y yo confío totalmente en vuestro criterio. Así que siento no poder estar ahí, a ver si otro año puedo ir y emborracharme con vosotros, así que hacedlo esta noche sin mí y pasadlo muy bien. Gracias. Bueno, ya lo han dicho todo, muchas gracias y nada, sabéis que tenéis la serie disponible en Fluxer para verla, seguro que le hace mucha ilusión a Álvaro también que veáis el resto de capítulos y nada, gracias. Yo quería decir simplemente que yo cuando recibí el guión de Gente Hablando para mí fue una bendición, anuló mi criterio total, no ponía a ponerle ninguna pega y no sabía qué hacía yo en todo ese proceso, así que os animo a que sigáis escribiendo porque aquí hay mucho talento y a que nos lo enviéis y que sean así de buenos, por favor. Ya está, gracias. Este é o meu corazón, construído por min, o meu corazón. Moi poucos tiveron a oportunidade de velo. É unha arma poderosa. Casi cae o teclado. Non é un simple computador. É un organismo vivo, do que sae amor puro e infinito en cada latexo. Palpitación. Conectado ás miñas neuronas, lanza o meu intelecto e as miñas conclusións pola rede. Tamén ten unha pequena neveriña, ten un aseo, e un mapa. E tamén se pode converter en disco, porque eu tamén son DJ. Vamos arriba. Pirata, os teus latexos son a miña banda sonora de vida, tan interesante por dentro e tan beautiful por fora. Sinto que deberíamos unir o meu instrumento e o teu instrumento e crear a melodía de destrucción e seducción que este mundo merece. Home, mira quen apareceu por aí. Pirata, tío, tes uns huevos. Que compartimos pupitre na SB, hostia. Que aínda me des esos cartos da maruja que pillamos para a excursión de terceiro de BU. O sea, que xa me estás mandando un xiro postal ao bar do Pedro, entendes? Que, por certo, vas flipar. Ahora é o puto presidente do APA do colexio. Hola, lo llamamos del Comité Gallego de Ciudadanos. ¿A usted no le interesaría presentarse como cabeza de lista de su ciudad? ¿O de otra ciudad? Tenemos varias sin candidato. Le envío la lista y usted elija la que más le convenga. Hasta creo que tengo una en zona marítima. Pirata, eres un subnormal. Non me caes ben. E son o hater máis hater de todos os haters. A miña profesión, hater. Eu levántome pola mañán e son un hater. Almorzo como un hater. Ando pola rúa como se fora un hater aí. Ata durmo como se fora un hater. Os meus soños son en plan hater, fíjate. E ti non me gustas, pirata. Así que vouche enviar toda a miña enerxía hater directa cara a ti. Avisado quedas. Como vedes, amado e odiado, pero xamais ignorado. Futuros camaradas, eu fun elexido dentro do desenvolvemento da evolución humana para formar parte dun sistema de defensa contra todos aqueles que ostentan o poder. Onde o resto dos mortais non ve máis que noticias illadas, subxetivas, soltas, eu vexo un grupo de noticias que forman un quebracabezas maior, que conforman un plan de sometemento e control, un plan de destrucción masiva da nosa liberdade, un plan de dominación. As casualidades non existen, pero sí as causalidades. Acción, reacción. Agora, vouvos mostrar unha serie de noticias que, soltas, non parecen formar parte de ningún plan, pero que se as unimos, vemos a cara de unhas mentes malas, unhas mentes perversas, un tipo de dominación do país. Estades preparadas? Estades preparados? Queredes que vos faga maxia? Are you ready? Vamos coa primeira noticia. Este pasado verán, en Las Vegas, Nevada, Estados Unidos, colapsaron á vez un número indeterminado de máquinas comecartos. Como dato curioso, ese mesmo día, na cidade do Vicio, había unha convención de hackers. Aquí non vedes nada, verdade? Pero seguimos a tirar do fío, seguimos a facer maxia. Vamos coa segunda noticia. O aguacate convértese, gracias a Instagram, nun dos alimentos indispensables. Imos ver. Sube o precio do aguacate, quebran máquinas come cartos. Vos aquí non vedes un carallo, verdade? Pero eu xa vexo a Matrix, eu vexo a Matrix e seguimos a facer maxia, seguimos a tirar do fío e vamos coa seguinte noticia. Non me lo puedo creer. En serio? Vaya coincidencia. Un alto cargo de Instagram compra 10.000 acres de terreno para plantar aguacates. Xo estades vendo. Eu xo noto nas xemas dos meus dedos. Erízaseme o cabelo. Éntrame a electricidade por todas as venas e vamos coa seguinte noticia. Parezco Gurruchaga, por favor, seguinte noticia. Adiós, tomate. Hola, aguacate. Manipulación cerebral. Poderíamoslo deixar aquí, verdade? Pero os meus superpoderes dime que hai algo máis, que hai unha guinda de todo pastel. Hai algo forte que é o seguinte noticia. Búscanse candidatos para ir a Marte e non regresar. Non o tedes claro, mentes pleistocénicas? Claro que non, deixádeme que vos ilustre unha vez máis. O aguacate, por as súas características de cultivo, necesita moi pouca auga. E ademais, polinízase a sí mesmo. En Instagram está sendo un dos alimentos estrela. Obxectivo: crear seres humanos adictos ao aguacate, que abandonen a vida terrícola para viaxar a Marte e traballar en inmensas plantacións deste froito. Conclusión: man de obra barata e colonos sen raíces, disposto a todo por un guacamole. E agora Déixovos co segundo bloque de premios e reflexionade sobre estas noticias. Hola, boa noite. Mención especial do xurado para Cativos na cociña. Bueno, boa noite. Antes de nada, gustaríame disculpar a ausencia do alcalde, tamén está traballando, como moitos dos premiados. É un clásico desta gala, para o ano que ven supoño que estará. Desexar que o festival fora do voso agrado, que o pasarades ben e, sobre todo, que o talento e a creatividade que hai estes días en Carballo pois teña os seus frutos, porque, como decíamos na inauguración, solo con talento e con cultura podemos agardar un mundo mellor. O premio á mellor webserie versión original en galego é para As cousas do Choio. Bueno, é unha pena que non estea aquí meu abuelo, porque é un personaje, gustaríame que o conocerades. Non sei se lle podes chamar, sería moi loco, non? O tema é que non temos moita batería ningún dos dous, a ver o tempo que aguanta. Eu estou moi nervioso, non contamos ganar, a ver se me colle. E bueno, mentras non me colle, por si non me colle, moitas gracias a Carballo por ternos en conta, ao resto das webseries e a todo o mundo que cree en galego, que é moi importante que haxe todo en galego, porque se non pudrímonos, é unha lengua viva. Aí está. Sí. Abuelo! Hola, dime. Escoítame unha cousa. Non sabes que che dixen que viña a Carballo? Espera un pouquinho que lle vou sacando a tela con choio. Vale. Non sabes que che dixen que viñamos a Carballo co das cousas do Choio? Sí. Pois ganamos. Ganaste? Sí. Estánche escoitando todos, Juan. Escoita, aquí dan cartos, que non é como nos Mestre Mateo, eh? Dime, abuela, dime. Que ganamos, está che oindo todo o mundo. Que che está oindo todo o mundo, que ganamos. É que? Nada, eso, que mañán volverá aí xente por aí a preguntar polo abuelo. Aquí, mañá. No, muller. Que ganamos o concurso a que viñamos a Carballo. Ai, ganaste. Que sí, está che oindo todo o mundo, teño o micrófono en alto. Ai, Dios mío. Veña, abuela, falamos mañán. Bueno, mañá fala con nós, sí. Bueno, está, ¿no? Sí. Bueno, boa noite de novo. Efectivamente é importante crear en galego e ter contidos digitais en galego, polo tanto, parabéns. Antes de nada, gustaríame decirvos aos que non sodes de aquí, que hai moitísima xente que non é galega nin de Carballo, que en Carballo non chove nunca. É atrecho. A auga traina David e Teresa cada vez que veñen, pero levamos 3 meses sin chover. Bueno, vou agora falar en nome do xurado do pitching. Espero que tanto Nati Juncal como Enrique Lojo como Sandra Lesta compartan as palabras que vou dicir, porque este ano, pois, evidentemente, manifestamos, é triste dicilo, a nosa incapacidade para ditaminar un dos proxectos presentados a concurso. Polo tanto, como Carballo efectivamente dá premios en metálico, non como o mestre Mateo, e como non somos salomónicos, porque Salomón tiña o mal vicio de dividir, e nós temos a virtude de multiplicar, decidimos este ano duplicar o premio. Polo tanto, vai haber dous premios iguales en cuantía económica co inicial para o pitching. Polo tanto, eu creo que os dous proxectos eran proxectos premiables, polo tanto, o fallo do xurado aí está, e son para Xan e Amnesia 3.0. Parabéns. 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 Parabéns, chica. Guau. Carballo. Moitísimas gracias ao xurado e ao festival. Por suposto, pois é un gusto coñecer a estas rapazas e os outros dous grupos. Nada, pois que estamos super contentos de poder facer este proxecto no que, bueno, xa falábamos outro día no pitching, que para nós é importante facer sector e crear unións de xente que leva moito traballando e xente que está comezando. Entón, que moitísimas gracias. Agora hai que poñerse ao chollo. Gracias. Moi rápido, moitísimas grazas ao Concello de Carballo. Isto impresionante de súpeto, pois que sexamos dúas webseries premiadas. Moitas grazas pois ao xurado, grazas sobre todo ao Carballo Interplay, porque é importante ter unha plataforma para que os contidos ou a xente que temos ganas de facer cousas na rede en galego, pois que teñamos unha plataforma e que todo o que queremos facer non quede un pouco diluído entre toda a opción que hai de contido dixital. Así que moitísimas grazas, longa vida ao Carballo Interplay, e Dios, como. Bueno, pois da nosa parte o mesmo, moitísimas grazas por confiar e por ofrecer un dobre premio, que é algo maravilloso. No. Bueno, que a nosa compañeira está en Madrid. Fliparía Chámase se Iria, estuvera aquí. pero non está. Hostia, Cristela tiña razón. Cristela vai por ti. Así que moitísimas grazas. Sí, é que, a ver, eu diría algo máis, pero que estou agora mesmo un pouco en shock porque non contábamos con levar o premio, a verdade. Nada, que moitísimas grazas, longa vida ao audiovisual galego e a toda Galiza, e non sei, graciñas. Con todos vostedes, Uxía García, Carlota Añón e Sandra Romero, membros do Xurado Novo. Boas noites. O premio do Xurado Novo é para Mambo. Que hablen ustedes. A ver, aquí debería hablar uno de estos dos, precisamente son los productores. Nada, muchas gracias. La verdad es que es Es una pasada ver, yo estuve en el primer Carballo y es una pasada ver este, porque cómo va evolucionando, ¿no? Todo rápido. Y muchas gracias al jurado joven, esos son los buenos, ¿sabes? Mañana, tal. No pensaba ganar nada, de hecho no me he puesto ropa de gala, aunque he visto a Cristian y he dicho, voy como hay que ir, ¿sabes? Así que nada, por favor. Bueno. Nada, yo es que siempre me extiendo mucho. Es cierto que llevamos 6 años viniendo y cada día que llegamos aquí nos dicen, ayer hacía un sol increíble, pero 6 años, ¿eh? Y bueno, si chove, que chova, ¿no? Eso lo aprendimos el primero y pa'lante. Así que nada, siempre haremos algo para volver cada año y joder, es una pasada que siempre nos subamos aquí, así que doy paso a Alberto para que diga unas palabras, muchísimas gracias, y Javi y Antonio, que están ahí, que es el primer año que vienen, deberían estar aquí también para recoger el premio y ver lo que... Joder. Bueno. Y larga vida a Carballo, carayo. Ahí. Bueno, yo solamente digo que decían esta mañana no sé quién que se sentía un poco como el síndrome del impostor. Yo cuando vengo aquí a recoger premios de David me siento un poco así, la verdad, porque es él, ¿no? Básicamente, y Tere y todo el equipo que tienen en Mambo. Y, oye, encantado de recibir este premio, jurado joven, nuestro target. Pues muy bien, oye, estamos muy encantados. Otra gente de otros premios, pero nosotros, en los jóvenes, que es lo que estamos, ¿no? Entonces, nada, muchas gracias al jurado y encantado de estar aquí otra vez. Y la verdad es que es un gusto, la verdad, ver a gente... viendo proyectos que los apoyan y el ambiente que hay aquí en Carballo, la creación digital, los debates. Así que muchas gracias a todos, la verdad. Sube a entregar o seguinte premio Galeb Javer, de CTV. Bueno, boas noites a todos. Para nós é un placer poder entregar este premio. O primeiro quería felicitar o Concello de Carballo, a organización deste festival. Se tuvo unha produtora galega, unha produtora que ten 35 anos de vida no sector audiovisual, pero non hai que ser moi listo para saber que este non é un festival sobre o presente do sector audiovisual, sino sobre o futuro. Así que moita sorte e longa vida ao festival. Vou dar o premio á mellor campaña de difusión online, que é para Mambo. Bueno, pues nada, yo este premio la verdad es que no sabía ni su existencia, o sea que bien. Pero la verdad es que he de deciros que un tema muy interesante en las webseries es el tema de la distribución y cada vez más importante, lo cual me llena de orgullo y satisfacción recibir un premio de este tipo, porque es verdad, esto es más mío que tuyo, es cierto. Entonces, yo te he acompañado para que, porque te da miedo eso. Pero sí, es verdad, y en el caso de Mambo, ciertamente toda la parte transmedia, la webserie que hicieron en La Palma, con Quique, Criminalística y todo el mundo alrededor de la serie, dentro de la serie, fue uno de los grandes hallazgos de la segunda temporada y la verdad que está muy bien, que fue idea de David todo, y aunque fue para irse a La Palma, claro. Pero realmente creo que fue un hallazgo de la segunda temporada y la verdad que estamos muy contentos de cómo surgió. Muchas gracias. Ah, y se puede ver en Place, que luego se me olvida. Place.es. Con todos vos, Sonia Méndez, directora do Festival Carballo Interplay. Bueno, outro ano máis aquí. Xa sabedes, bueno, os que vides todos os anos sabedes que eu sempre que teño un micro diante aproveito para visibilizar a figura de mulleres, que é unha manía que teño. Entón, Esta edición, que a sexta xa, quero compartir con vos pois un par de verbas sobre dúas mulleres que me inspiraron e que me inspiran. E a primeira delas é que xa me dan ganas de chorar, de velas, sabedes? É Agnès Varda, que nos acaba de deixar fai pouco, que non foi só unha das principales expoñentes da Nouvelle Vague, senón que foi tamén pioneira no cinema feminista. A súa preocupación era tomar formas divertidas de volver a inventar o real e amosar ao mundo, coas súas imaxes, a realidade que ela vía. Tamén dende o Interplay queremos atopar formas divertidas de voltar a inventar o real, novos xeitos de amosar ao mundo a realidade. Agnès dicía que todo o que precisas na vida, e fixadevos nisto, é unha computadora, unha cámara e un gato. Agnès xa non está, pero estou segura de que será inspiración para vindeiras xeracións de creadoras e para todas e todos aqueles que temos computadora, cámara e gato. A seguinte muller é Valentina Tereshkova. Ela foi a primeira muller astronauta e ao tempo tamén foi a primeira civil que voou ao espacio exterior, que foi alá polo ano 1963 e só tiña 26 anos. A súa proeza converteuna nunha heroína mundial en todo un símbolo de igualdade, posto que logrou demostrar que homes e mulleres podían lograr os mesmos retos por moi imposibles que fosen. Eu vos confeso que de pequena quería ser astronauta. É un clásico, sei, non? Como Valentina. Pero acabei sendo directora, como Agnès Varda. Das dúas, de Agnès e da Valentina, teño fotos na miña casa. Así, cando as vexo, lembro que os soños, por moi imposibles que sexan, poden facerse realidade e que hai mil maneiras de reinventar a realidade e que é posible viaxar a outros mundos. Pois capitanear este festival, o Interplay, é o máis preto que estiven nunca de tripular unha nave. Preparar cada edición, mergullarse na rede, descubrir novas propostas, traelas a Carballo e compartilas con todos vos é o máis semellante a viaxar a outros planetas. Non está nada mal, son unha tía con moita sorte. Pero esta viaxe non a fago soa. Para lanzar o Interplay ao espazo é imprescindible ter unha tripulación de primeira, profesional, entregada, brillante e con ganas cada ano de reinventar a realidade e de atopar formas divertidas de voltar contar o real e de compartilo con todos vos. Eu teño esa tripulación, xa vos dixen que son unha tía con sorte, e como sempre saio aquí a falar soa, e como sempre marcho coa sensación de que é injusto que a equipa non estea aquí comigo para recibir o aplauso, pois nesta edición quero que estean aquí comigo de alguna maneira. Falta xente, pero na imaxe están Ana Digital, María Yáñez, Sandra Lesta, Sonia Díaz, Andrea Villa, Isabila, Roberto Conde, Melina Regueira, David Tombilla, Manuel Silva, Manuel Vidal, Víctor González, Sara Roca, Pixi, Manuel Fuentes e os que faltan na foto, Martín Canedo, Carmela Fernández, Marián Sande, José Perozo, que fixo a escenografía, os rapaces de Somprés, Antonio Gonzalo e Iván, e, en especial, os voluntarios e voluntarias que vedes todos os días por aí facendo todo isto moito máis sinxelo, Irene González, David Abelenda, Zaira Payas, Paula Chaos, Inés Varela, Sergio García, Manuel Ben, María Mato, Carmela Rodríguez, Xavier Dios, Marcos González e Cristela Torres. Eu pido un aplauso moi forte para eles. Para lanzar naves como esta, é imprescindible que haxa visionarios como Xosé Regueira e alcaldes que confíen en nós como Vencio Ferrero e, por suposto, concellos que apoien o proxecto como Carballo, que ano tras ano, dende fai 6 anos xa, acollen o Interplay sen fronteiras e nos deixan toda a nosa liberdade. É un gustazo. Grazas aos traballadores e traballadoras do Concello de Carballo, que nos aturan ano tras ano, e, por suposto, aos nosos colaboradores, Deputación da Coruña, Clúster Audiovisual Galego, CTV, Nissan Antamotor, American, e a todas as asociacións profesionais que participaron da zona profesional, AGAC, CREA, AGAPI e a Asociación Galega de Guionistas. Esta nave, cada ano, viaxa un pouco máis lonxe. En esta edición, viaxou ao outro lado do charco, un bico especial, unha aperta especial ás nosas convidadas argentinas, Malena e Charo. Foi un placer facer un pouquiño a revolución con vos. Martín, Rocío, Agustina, xa sodes familia Interplay. Grazas a todos os nosos xurados, convidadas, ponentes, participantes na Zona Pro, creadores e creadoras, kamikazes, aos nosos sempre padriños David e Teresa. Sabedes que todos os anos non veo todo o mundo, pero tedesme que perdoar porque desta edición somos tantos que precisaría como 5 minutos máis, e creo que tampouco é plan que vos aburra aquí, pero sabedes que vos levamos no corazón, que para min e para a miña tripulación é un placer que vos subades a esta nave. E que de verdade, é doutro planeta todo o talento que se pode reunir en 3 días e medio aquí en Carballo. Así que grazas tamén aos creadores e creadoras que nos fan chegar as súas series dende calquera parte do mundo, sobre todo a vos, público, que vos achegades cada edición ou que nos seguides dende casa e tamén a través das vosas redes, porque sen vos nada disto tería sentido. E agora, nunca o fago, pero vou facer un mínimo resume ou balance do que foron estos 6 anos, moi mínimo. Porque levamos seis edicións dende que ideamos e arrincamos este Carballo Interplay. E aquí chegaron máis de 1.500 webseries de todas as partes do mundo, dúcias de creadores e creadoras digitais de referencia, profesionais do medio digitais, gurús da cultura popular digital, pioneiros do humor máis transgresor, recoñecidos representantes do audiovisual e do medio digital, máis de cinco webseries producidas ou promovidas dende o Interplay, dúas deles xa levaron o premio Mestre Mateo, que non ten dotación económica, redes de contacto e colaboración con festivais internacionais, charlas, obradoiros, shows, estreas, talleres. É xa indudable que o Interplay puxo a Carballo no mapa da vanguarda de contidos digitais, convertendo cada ano a vila nun punto de encontro entre profesionais do sector en unha plataforma para novos creadores e creadoras. Non sabemos o que acontecerá o vindeiro ano, pero sabemos que durante estes 6 anos a miña equipa e eu, co indispensable apoio e acollida do Concello, fomos construindo esta nave peza a peza, edición a edición, e tamén sabemos que queremos seguir tripulándoa. Saúde e longa vida ao Carballo Interplay. Alerta no sistema. Alerta no sistema. Reproducción en 3, 2, 1. Misión 34/2. Son a filla dun coitus interruptus e fun enviada a esta misión suicida pola miña mentora como proba para entrar na súa organización. Coleime dentro do cuartel xeral do derradeiro pirata. Tras superar durísimos obstáculos, atópome no epicentro deste lunático, alma libre, gurú, Toro Riquiño. E aquí o seu, é que non sei como chamalo, cerebro, guía básica. Que é isto? Un traballo de seria conspiración ou simplemente alguén pedindo auxilio? Un momento. Hostia puta. Quen anda aí? Merda, descubríronme. Aborto misión, aborto misión. Quen collós colgou este vídeo? Como puido colgalo na miña canle, oculta baixo un software de protección que eu mismo desinei? Este vídeo é un ataque vil á miña integridade e á miña profesionalidade. Quen e quenes están detrás del? Non pararei hasta dar con eles. E cando dé con eles, vanse enterar, hostia xa! Hola, último pirata. Son Chincha Rabiña. A miña archienemiga. Sí, son eu. Estou vendo a gala, cada vez eres máis patético. Miro para ti e non vexo máis que un peixe fora da súa peixeira que tenta respirar nun medio que non é o seu. Agonizando. Sempre che gustaron as metáforas animais visuais. Maldita Esta sexa. pequena incursión no teu sistema non é máis que unha pequena mostra do que podo facer e do que farei como non te retires de inmediato e me pases o teu mandato. Iso nunca! Débome a miña causa. Ninguén che di que abandones a causa, pero tes que pasar a un segundo plano. Esa maneira de falar tipo Jesús Quintero, esa guitarra que non sabes tocar. Aguacates. Seriously? Estás indo a pinza. O teu retiro é inevitable. Pero poñemos a túa disposición un pack de xubilación nunha illa do Mediterráneo a escoller por ti. Querémoste, pirata. Non te esquenzas. Nena, a cenar. ¡Que ya voy, joder! Houbo un tempo no que a experiencia valía para algo. Houbo un tempo no que non tiñamos medo a quentar o leite sen microondas. Agora deixo vos co trunfo do inmediato, da falsa apariencia, co trunfo do aguacate nos almorzos e da creación dos superegos. Ata sempre, camaradas. Ata aquí chegou a miña emisión. Entrega de premios. Con todos vostedes, Martín Lapisonde, director de Buenos Aires Web Fest. Boas noites. Antes que nada quiero agradecer al Carvalho Interplay por haber elegido a Argentina como el país invitado. Esperamos que esto sea el inicio de una gran relación entre una hermandad entre Galicia y Argentina. Ahora sí, me toca dar el premio del público y el ganador es para Gente Hablando. Bueno, pues muchas gracias al público y la verdad es que es un placer, lo contaba un poco Johnny antes cuando recibimos los guiones y cuando recibimos la historia. Es una serie muy pequeñita porque está en una localización todos los capítulos, son solo dos actores hablando, son 6 capítulos de 10 minutos que tenéis disponibles en Flooxer y bueno, la mayoría habréis visto, pero ese movimiento de cámara, ese meterse dentro de unas historias y salirse, en la que hay dos personajes que están reflexionando sobre un tema, yo creo que es muy necesario en este momento porque si habéis visto los dos capítulos, habrá momentos en los que os sintáis identificados con cualquiera de las dos personas o de las dos posturas que se están hablando en la mayoría de los casos. Y en momentos como los que vivimos, de mucha polaridad, de blancos o negros, yo creo que es una serie que ayuda a pasar 10 minutos cuando ves un capítulo pensando que nada es blanco o negro, sino que hay diferentes posturas y que te puedes sentir identificado con cada una de ellas. Entonces, creo que para nosotros, aparte del guión, los excelentes actores, fue importante llevar a cabo esta serie porque creíamos que era necesaria, porque la reflexión, el pensar y el ponerte en la piel de todos es muy importante. Que eso haya gustado además al público, pues es un doble reconocimiento. Nada, muchas gracias a todos y larga vida Carballo. Gracias. Bueno, y ahora sí, el premio al mejor dinosaurio. Qué complicado. Es para Betty. Hola, ¿qué tal? Bueno, muchas gracias a todos. Es una pena no estar ahí con ustedes, la verdad, porque aquí estamos fatal. Pues nada, muchas gracias por este pequeño reconocimiento y muchas felicidades tanto a Sonia como a todas las personas que unan fuerzas por sacar festivales como este adelante. Esperemos estar el próximo año. Esperemos. El próximo año a Carballo ahí. Besito. Bueno, gracias. Chaito. ¿Alguien en la sala para llevarse el premio? ¿No, no? Lo llevo yo. Con todos vos, Manuel Bartual e Natalia Flores, membros do xurado. Ay, uy, ¿este es el mío? Ay, sí. Bueno, qué nervios. Bueno, antes que nada, dar las gracias por estar aquí. Ha sido un viaje maravilloso. Sí, sí. Y quiero decir que si queremos... Sí, es verdad, es verdad. ¿No? Sí, sí, sí. Claro. No, es que me ha hecho gracia de qué nervios, como si no supieras. No. Quiero decir que si queremos seguir apoyando a proyectos culturales, proyectos hechos por gente joven, proyectos hechos por mujeres, por favor, vayan a votar este año. Por favor, es lo único que les pido, que vayan a votar. Bueno. Y el premio a la mejor serie, mejor web serie internacional es para Tarde Baby. Bueno, Quiero decirlo bien, boa noite, boa noite. La cagué, ya la cagué. Bueno, muchas gracias a Sonia por este festival hermoso, la estoy pasando muy bien, son todos muy geniales, sobre todo los que nos llevan y nos traen del hotel todo el tiempo, que es como que viven una semana así. Muchas gracias, de verdad, estamos conociendo gente hermosa y la estoy pasando muy bien, divirtiéndome muchísimo y espero volver el año que viene. Así que gracias a todos los de Carballo. Bueno, adhiero a todo lo que dijo Male recién y quiero agregar... ¡Rápida! ¡Sonoridad! Está abajo, en serio. No, quiero agregar para seguramente todos los que no lo saben que Tarde Baby es una webserie que deberían ver para darse cuenta que está hecha toda por mujeres desde cero. Así que nada, eso fue súper importante para nosotras también y es importante compartirlo en este momento. Y también es nuestra manera de militar, que en nuestro país necesitamos aborto legal, seguro y gratuito para que no sigan muriendo las mujeres. ¡Larga vida, Carvalho, Caralho! Muchas gracias. No, ya se iba, pero... Que, bueno, queda el premio a mejor webserie estatal, pero antes de eso vamos a dar una mención, porque ha sido muy complejo esto de liberar. Nos hemos peleado mucho, ha habido... Así es. No sé, mucha gente enfadada. Nos hemos dejado de seguir en redes, luego nos hemos vuelto a seguir. Ya estamos bien. Pues la mención especial del jurado es para Gente Hablando. Gracias. Enhorabuena. Bueno, pues como decía Álvaro, hemos decidido subir medio Fluxer, casi 3/4, la verdad. Muchas gracias al jurado por esa mención especial, que hayan tenido en cuenta la serie. Ya os he dicho casi todo de ella. Aprovecho, eso sí, que creo que no lo he dicho antes, para dar gracias a Sonia y a todo el equipo del festival por el gran trabajo que hacen, el gran trabajo de este año y de todos los años anteriores, y nada, agradecer al jurado y a Sonia que cuente con nosotros un año más para estar aquí. Muchas gracias. Bueno, seguimos aquí, se nos ve muy bien, ¿no? Sí, hemos cogido gusto, ¿no? Sí. Vamos a quedar. Bueno, acabamos ya, ¿no? Pues el premio a mejor webserie estatal es para Nosaltres. Enhorabuena. Gracias. Bueno, ahora voy a dejar que empiece Aleida porque yo ya no sé qué decir, así que te dejo un poco. No sé, que es muy fuerte todo esto. Bueno, como ha dicho antes María, es un proyecto que también ha empezado de la nada, es muy chiquitito, pero que lo hemos hecho con el corazón enorme, con mucho amor. No puedo. Bueno, es muy importante para nosotros este reconocimiento, bueno, todos los tres que nos habéis dado. Muchísimas gracias al jurado. Muchísimas gracias a Sonia y a toda la organización de festivales como este que nos dan un poquito de visibilidad a actores que no somos tan súper famosos o tan conocidos, a directores noveles que, bueno, estamos intentando hacernos un hueco dentro de la profesión. Y ya está, no sé qué más decir. Gracias. Y bueno, lo ha dicho todo Aleida y ahora ya que me relaja un poco. Bueno, muchísimas gracias al jurado, que tenemos parte aquí, parte por abajo, a Sonia también, que las otras dos veces no lo he dicho y digo, si vuelvo, pues le tengo que dar las gracias, porque la verdad que tenéis una organización aquí que es espectacular, las actividades son espectacular, bueno, todo, la verdad que es una lástima no haber podido estar más días y sobre todo lo que decía Leida, gracias por visibilizar y darle valor a proyectos que son pequeños, que están hechos con el corazón y que, bueno, ya lo he mencionado antes, pero bueno, es mi pareja y es el codirector, lo tenía que decir. Que hacemos la historia siempre intentando reflejar lo que decía antes, realidades y cosas con las que la sociedad se identifique, y la verdad que, bueno, que sea la mejor serie estatal ahora mismo, pues muchas gracias. Es muy fuerte y sobre todo felicitar también a todo el resto de series, que cuesta mucho sacar adelante proyectos y todos somos merecedores de esto, así que felicidades a Un todos. Aplauso. Y un aplauso para todos, por favor. Muchísimas, muchísimas gracias. Perdemos a pista no mar que se escapaba no horizonte. Cando dei a beira, só oías como estrobendo todas as escuras estradas que nos silenciaron a noite. Vimos os cumios xeados, a terra e a cinxa, os camiños que non se debuxan se perden ao seu paso. Os extendables fantasmas nos cruces espidos dos ríos que caben en pequenos buratos que mexen as siluetas cansadas. Vimos as canteiras de aves dormidas no ceo, os cristais frotados nos beizos, as paredes que se arrastran desenfocando a noite, desenfocando a noite. Apagamos na penumbra o pasado. Entre fume agardamos, entre fume agardamos calqueira choiva que nos fixera recuperar a memoria, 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 recuperar a memoria. Neste ratiño que estiven fora, tiven un soño, porque son un narcolépsico. Un ave fénix rexurdía das súas cinzas e voaba cara a un ceo aberto e cheo de posibilidades. E faloume, e díxome que non vos podo deixar. Necesitádesme, o mundo necesítame. Así que, amigos e amigas, seguimos na loita. Ata sempre, forza e internet libre. Grazas! E agora podedes subir a facervos un selfie comigo, que se cotizan a Dios. O sea que Carballo Interplay para arriba.